Hola, como te chamas? Chámame P888. E onde vives? Vivo en X Power Max. Que facedes neste planeta? Moitas cousas. Unha delas é ir á escola para aprender. No meu planeta usamos máquinas para o noso cerebro. Así aprendemos. Aquí tamén xogamos. No meu planeta, en vez de xogar, facemos guerras. Que pena. Aquí tamén facemos guerras, pero non me gusta falar dese tema. Sabes? Aquí tamén comemos. Que é iso de comer, que dis ti? Comer é cando as persoas metemos alimentos para poder vivir. O meu alimento favorito é a tortilla. No meu planeta non facemos iso. Bo, é normal, és un alien. Por certo, usades bicicletas? Sí, utilizámolas como frisbees. Que raro és, pero eu quérote como un amigo igual. Eu tamén. Veña, xa que nunca xogaches, vou chamar a miña nai. Voulle dicir que vou chegar tarde. Imos xogar as agachadas. En que consiste iso? Consiste en que alguén ten que contar hasta 50 e a outra persoa ou persoas agáchase. Vale. Que? Xa te divertiches? Sí, pero creo que teño que marchar. Que pena, botareite de menos. Eu tamén. Adeus. Ata sempre.